Os alcaldes promotores do Camiño de Santiago pola ría de Muros Noia marcan su objetivo de ter oficializado como ruta xacobea en 2021. Os 9 concellos promotores asinaron os un convenio para a delimitación do itinerario cultural a Santiago por esta ría. O Pazo de Rasoi acolleu o ato de sinatura do convenio de colaboración entre os concellos de Ames, Brión, Lousame, Muros, Noia, Outes, Portodosón, Rois e Santiago para a delimitación do itinerario cultural a Compostela pola ría de Muros, Noia. A alcaldesa de Lousame, representante desta agrupación de municipios, Teresa Villaverde, explicou que se trata do segundo paso que se fai para o recoñecemento deste itinerario e márcase como obxectivo poder entregar o trazado antes de que remate a actual legislatura e traballar para conseguir a súa oficialización como ruta xacobea co horizonte do Xacobeo 2021. Traballar todos xuntos en conquerir o que é o obxectivo final, que sea recoñecido este itinerario cultural que agora estamos traballando nel como Camiño de Santiago. Durante todo o ano 18, quero agradecer a todos os concellos, a todas as asociacións que contribuíron e acudiron a asociación que temos dos concellos da Ría, que está agora pois, a presidencia de Lousame, que represento, que acudiron a Lousame a reunirse, co traballo que cada alcalde, cada concellero temos en o concello, a traballar por dar estes pasos que non van a cesar hasta conseguir o objetivo durante todo o ano. O acordo foi suscrito polos alcaldes e alcaldesas de Ames, Brión, Lousame, Noia, Outes, Portodosón e Compostela, o concelleiro de Promoción Económica de Muros e o alcalde en funcións de Rois. O convenio asinado hoxe ten como obxectivo regular a colaboración entre estes concellos na elaboración da proposta de delimitación do itinerario cultural a Santiago da Ría de Muros Noia, en particular a contratación da asistencia técnica para realizar estes traballos. Para a súa licitación establecese un orzamento máximo de 18.148 euros. Será chegado proporcionalmente por todos os concellos en función dos quilómetros de trazado de camiño en cada un deles. Teresa Villaverde explicou que terá que ser un traballo rigoroso. Agardan poder contratar en Saneiro en 2019 e poder entregalo antes de que remate a legislatura. O convenio asinado hoxe designa o Concello de Lousame como representante da agrupación de concellos e responsable técnico e administrativo da súa xestión. A partir de aquí, este convenio. Firmamos un acordo marco en Noia, na Ría, e agora firmamos un convenio para contratar unha asistencia técnica, é dicir, a elaboración do trazado. Fixemos agora a parte historia que entregaremos e empezamos a delimitación de contratar e un traballo pois, lento, un traballo que ten que ser riguroso e que se contratará primeiros do ano 19 e esperemos facelo pois, en 6 meses que este ou antes, se podemos ser en abril, pois, telo xa presentado aos concellos e con para consensuar e entregalo en patrimonio. O alcalde de Santiago, Martiño Noriega, aproveitou o ato para agradecer a colaboración de todos os concellos con independencia de cores políticas para participar nun proxecto que afrontan con ilusión no horizonte do Xacobeo 2021. Tenho intentado, de alguma maneira, canalizar esa asistencia técnica que permita demostrar non, o feito dos dereitos que ten unha ruta histórica como a ruta da Ría de Muros Noia a Compostela como camiño de Santiago. Non? Eu coido que todo o que había que decir ou todo o que tiñamos que decir dixo xa a alcaldesa de Lousame que hoxe está aquí, isto é un camiño que comezou no ano 2016 e que ten un traballo detrás importante de reivindicación desta ruta como camiño de Santiago que de alguna maneira concentra as enerxías de todos os concellos que están interpelados independentemente das súas cores políticas nun objetivo común e que está provocando pois, un traballo intenso de todas as institucións, incluída tamén a do Concello de Santiago, como non podía ser outro xeito, especialmente a través da presencia e do traballo do noso tenente alcalde e concellero Jorge. O obxectivo dos 9 concellos é que o itinerario sexa recoñecido primeiro como ruta histórica e posteriormente obteña a declaración oficial de Camiño de Santiago. Para iso xa se ten avanzado na recompilación de diferente documentación histórica, grazas ao financiamento da Asociación Rural de Desenvolvemento Ría de Muros Noia. O estudo elaborado, tal e como lembrou a alcaldesa de Lousame, sinala que hai unha base sólida para demostrar a historicidade do itinerario de peregrinación,
Agora realizarase un traballo de campo intensivo para determinar a delimitación do trazado definitivo e facerlle chegar as conclusións á Dirección Xeral de Patrimonio da Xunta de Galicia.